Pois, e que tal con Manuel? Canto leva desa xuntos? Levamos 2 anos, casi 3. Pero non é como antes, discutimos moito. De feito, creo que xa non sinto mesmo que antes, a nosa relación pende dun fío. Tranquila, Carmiña, tal vez só estás pasado por un mal momento. Ben, volvo a intentar, non sei, ten máis paciencia, dálle un pouco de tempo. Pode que teña razón. Non lle dei moito espacio desde que estamos así, a verdad. Bueno, vou non intentar. Gracias, Marisol, eres unha boa amiga. Carmiña, e que tal agora con Manuel? Mellor? Ao final, mira, dixéchesme que tiña que ter paciencia, pero foi moitísimo peor. Pensa que paso del. Cree que xa non me preocupo pola nosa relación. E de feito, ele é agora o que busca o tema de discusión. Discutimos moito máis que antes. E hai veces que xa lle contesto porque estou farta, pero hai outras nas que penso e digo, no, compórtate. Bo, este chaval é tonto, non podo con el. Tens que fare con el? Xa sabes que antes levamos moi ben, é iso? Non faledes, que podelo empeorar é o último que quero. Mira, o peor que pode pasar xa é que os deis de hostias, é o que penso. Ti deixo a mí que son moi amigos dende cativos e xa verás como se soluciona todo. Moitas gracias, Marisol, que faría sen ti? Marisol, falates con Manuel? Vaya, si falei. Mandeille un WhatsApp e díxeme que levabas uns días moi rara e que pensaba que ibais a terminar a correr de educación. Que tontería é esa? Estás de broma? Non, que o tiñas moi preocupado, neno. Non me fagas rir, home, que non estou pa contos. Isto non me esperaba. A verdade é que pode que a rara sea eu. E por que estás tan rara, muller? Non teño ni idea. Levo uns días enferma, algo deprimida, non sei. Acompáñame. A onde me levas? A único lugar onde te poden arranxar o problema. Un que? Pero si totalmente imposible que... Non dixo el mando. Que non? Claro, pois, non pode. Ai, muller, faltase moito. Deve ser como 15 minutos. Todo ben? Non podo. É se ser positivo? Mira, non me fan a central obrigarte a poñer. Canto tarda, non? É se ser positivo, o que lle digo a Manuel? Non te preocupes, xa che ven, así que... Ando iso, ou chamamos, vale? Non pode ser. Que pasou, muller? Non sei se servir a chorar. Veña, muller, tens que chamar de contarlle. Vale, vale. Marisol, colgoume. Que pasou? Non queres saber nada máis de min nin del. Que fago? Eu, Omar, xuro cho que me voulle dar unhas lavadas que va prender, xa verás. Eu agora que fago? Non me quería tanto como eu pensaba. Veña, muller, non te poñas así, aunque igual terás razón. Non te preocupes, muller, xa ves como todo sabe e como se me non vai volver correr as outras pernas. Porque digo eu, hombre, que o digo eu. Tal vez teña razón e non deba darlle máis voltas ao asunto. Claro, pois si eso tiñas que te... Veña. Entón, ahora que? Eu tiña unha sorpresa preparada polo vos aniversario, pero como veo como van as cousas, pois... Claro, non sei que facer agora con eles. 2 billetes a Miami? Pero como? Eran para o vosso aniversario, como xa dixen, pero agora se pasou isto, pois nada. Supoño que... Que non, que non. Utilízanse igual, Vamos ti máis eu a Miami, que lle den a Manuel. Bueno. Seguro? Claro. Bueno, pois... Cambiamos a data do viaxe e vamos as dúas. Os tres, non? Sí. Veña, Carmiña, que temos que cambiar a data do viaxe. Amodiño. Xa vou. Preparada? Preparadísima. Por veña. Que pasa? Non vai. Pois vamos por as escaleiras. Salí, Carmiña, espera. Eu vou por as escaleiras, Que non, Carmiña. Espera, que xa vai. Carmiña. Uff, como me doy de cabeza. Oh, meu Deus, despertaches, que susto.
esto? No sé cómo reas, Carmiña. Pero, ¿por qué? ¿Por qué? Además, este es un mamprazo que no me mide a mí tal cosa. ¿Eh, Onelo? ¿Está bien? Tranquila, está todo bien. Fichéis unas pruebas, traes aquí, estás bien, ti o ella, no sé, estás bien, tranquila, no te preocupes. Qué susto, menos mal. Pero vamos a... o viaje, vamos a cambiarlo, porque tal como están las cosas... Eres una exagerada, pero bueno, te razón con de mí a mí. Mira, porque mejor te llevas temas duras y así no te matas, porque otra cosa, macho... Vuelvo a repetir, exagerada. Bueno, tal vez tenías razón esta vez. Thank you.